Hola a todos, bienvenidos un día más a Cotigo. Como ya sabéis, es un espacio de entrevistas en Madal Televisión. Hoy está con nosotros Ricardo Paz, o secretario del Cineclube do Carballiño, para hablarnos de esa actividad que retomaron otra vez después de Nadal, que las proyecciones semanales, y también para hablar un poco de esos 10 años de proyecciones que cumplieron no pasado mes de diciembre. ¿Qué tal, Ricardo? ¿Cómo estás? Hola, buen día. Bueno, falábamos ahora, como acabo de decir, que este fin de semana retomaba esa actividad por un parón un poco de Nadal, ainda que podemos decir que este año está siendo un poco complicado para tener una actividad estable de proyecciones, ¿no? Sí, a ver qué o que pasa. Y de feito xa tivemos un parón dende cando empezamos en setembro, pouco despois tivemos que parar e aplazar a programación de outubro. Despois, bueno, foi bastante ben o que sería novembro e decembro. Bueno, paramos ora no pasado Nadal para organizar outra vez a programación e ver un pouco como podían ir as cousas. Sabíamos que as cousas, digamos, dende o punto de vista sanitario, era fácil que se complicaran, ¿no? Porque, de feito, pues, se complicaron e estamos tendo un pico a terceira ola, non sabemos exactamente cantas ondas imos ter. E, bueno, decidimos volver un pouco porque, a pesar de a subida de casos, pois eu creo que hai determinadas actividades que si se poden realizar e que se poden manter, porque, bueno, se dan unhas condicións de seguridade que o permiten, non? Neste caso, pois, as proxeccións son nun espacio pechado, pero nun espacio cunha enorme, digamos, cantidade de metros cúbicos dentro, non? Con renovación de aire, porque se ventila, con moita separación entre os distintos asistentes, evidentemente con mascarilla obligatoria, non? Con un aforo moi limitado con respecto aos 429 butacas, con desinfección a entrada, a saída, con un circuito por onde se entra, outro por onde se sai. E, bueno, creemos que é unha onde non se pode comer e, polo tanto, non te podes quitar a mascarilla, non? Entón, creemos que é unha actividade segura, non? É dicir, dentro das circunstancias incluso adversas nas que estamos a nivel sanitario, creemos que é unha actividade que se pode manter. E, bueno, a verdade é que hai que intentar manter todo aquilo que, digamos, que ten garantías, porque tampouco opción é parar e abandonar todo, porque eu creo que eso non, tampouco é bo. Claro, bueno, precisamente, bueno, ti comentasnos da seguridade que ten esta actividade, xa, pois, na outra vaga, falábamos, pois, tamén do teatro, do cine, que eran espazos seguros, pois, representantes do sector recalcábano. Ainda así, non sei se, pois, tedes en mente, quizáis, esa pequena posibilidade de que vos volvan a ter que pechar esa actividade nas próximas semanas. Sí, eso temos en mente siempre, é dicir, o sea, neste momento a incerteza sobre que o que vai estar autorizado e non, pois está clara, non? De feito, bueno, pois estaban a semana pasada se estaba barallando a posibilidade a fines da semana de cambiar o toque de queda, non? Que a non nos complicaría moito as cousas, non? Porque claro, neste momento co toque de queda ás 10 para garantir que holgadamente a xente poida volver tranquilamente ás súas casas, xa as dúas proxeccións, tanto a do venres como a domingo xa era a 7, pero a do venres non, era a 8, pois as dúas proxeccións son a 7 da tarde, non? Que un venres pois é algo que complica a asistencia da xente, claro. Se nos metemos nun toque de queda a 8 da tarde, pois teríamos que estar falando de proxectar a 5, 5:30 da tarde. Claro. E, bueno, xa non sei hasta que punto se iso podería ser viable dendo punto, digamos, tendo o punto de vista da sostabilidade, non? É dicir, que a actividade tamén hai que ter en conta que ten unhos gastos que, de alguma maneira, o que pretendemos é que se sosteña, non? Polo tanto, tampouco podemos, ao mellor, tirar dunha actividade cunha asistencia mínima, non? Claro. Pero, bueno, nos animamos a xente a que, de alguma maneira, pois, non é complicado, digamos, non é problemático asistir a unha sala de cine, a ver unha obra de teatro, a escoitar unha conferencia, a ver unha película, sendo responsables, tanto por parte da organización, en ese sentido intentamos ser moi escrupulosos, nos entendemos que a veces xente lle pode parecer un pouco coñazo que dirixamos tanto onde se ten que sentar, ou
que ahora sí butacas pares, que si el domingo butacas impares, es decir, pero bueno, creo que son medidas que tampoco son un gran incordio, ¿no? Y que te permiten, digamos, también disfrutar de la película en el sentido de que te sientas seguro, ¿no? Porque si estás viendo una película y dices, yo aquí me puedo contagiar, no creo que disfrutes, ¿no? Ya no Entonces, vuelves claro, mejor igualmente, ya ¿no? no vuelves, ¿no? Entonces, lo que se trata es de que, no, digamos, responsables, y después que sientes esa responsable, que es una responsabilidad muy básica, no andar tocando nada porque no es necesario, es decir, nos abrimos, pechamos, tengo que sentarse en un sitio y no andar moviéndose ni nada de eso, desinfectar las manos, entrada, salida. E manter a mascarilla, que eu creo que non, sobre todo en estado de reposo vendo unha película, non supón moi pouco esforzo, eu creo, ao final, non? É dicir, está claro que nos temos que ir acostumbrando e non hai máis. Bueno, comentábasme pois que tivestes que reorganizar un pouco esa programación que tiñades prevista, pois xa nesa primeira partida dende setembro, pois imagino que quedarían algunhas películas un pouco colgando da programación e agora pois intentaredes retomalas ou bueno, que decidistes en canto a No, eso? esas realmente conseguimos proyectarlas todas porque las acabamos proyectando, digamos, no mes de noviembre y diciembre. Es decir, con eso cubrimos, con que ya teníamos pensado para octubre, cubrimos y algo más, pues cubrimos. Y entonces, ahora, digamos, tenemos programación nueva, no nada atrasado ya, sino que todo lo que tenemos programado son películas que ya teníamos un poco en mente para este primer trimestre, ¿no? Decidimos non sacar cartaz, que sacamos moitas veces un cartaz con toda a programación do trimestre, pois porque si vamos a ter que sufrir cambios, pois bueno, pois digamos que é mellor non andar anunciando cousas, non? Inda que sabemos xa cales son as películas, e bueno, é fácil máis ou menos prever que hai algunhas que van a caer un pouco de sentido común, como aquelas que son máis favoritas nos Goya, como pode ser La boda de Rosa ou Las niñas, non? Despois tamén pois, películas que se venían de estrenar fai pouco, non? Ou películas que non se tiron estrenado no seu momento, non? E que despois finalmente ahora parece que sí, un pouco por aí fomos tirando, non? E bueno, tiñamos aí Corpus Christi, non? Que era unha película que ademais recibiu nominación das precandidatas ao Oscar, non? E que é unha película que digamos, nos tiña xa de entrada moito interés. E bueno, fomos un pouco amasando así unha programación, porque tampouco son momentos fáciles para programar, no sentido de que non hai moito donde escoller. Sí que creemos que o que hai é, ao mellor hai pouco, pero sí que é certo que hai De calidade, non? É calidade, dicir, sí. hai moi boas películas. Falando precisamente dos Goya que ti comentas, están pois próximos a celebrarse, pois tamén unha das noticias moi importantes é que estás en un sector moi afectado en canto a producións, en canto a taquillas tamén. Non sei, bueno, no Cineclube como estades vivindo este ano un pouco de consecuencias económicas, pois a nivel de socios, por exemplo, credes que está mermando, que veránse as consecuencias máis adiante ou estades solventando da mellor forma posible? De momento, a verdade é que creo que tivemos sorte, quero dicir, o sea, porque, bueno, a sorte tamén é un factor. Hai que intentar facer ben as cousas, despois a veces saen ben ou non, pero bueno, a sorte influye, es decir, a sorte a veces é máis importante do que parece. De momento, a xente, de feito, incluso chegamos a ter un límite de aforo a veces de solo 30 personas, non? E en ese momento encherse a sala con 30 personas e non estar ninguén esperando, dicían, joder, non queda ningún fora descolgado, non? A veces, bueno, pues, son casualidades. Hai un pequeno baixón, pero un baixón pequeno. É dicir, eu creo que a clave, sobre todo, vai a ser ahora, neste trimestre, a ver que pasa, non? Porque se está con a situación recrudecida, pois a xente ten máis medo, non? E entón, bueno, pois hai que ver como funciona este trimestre e hai algúns compañeiros que decidiron pois, esperar, por exemplo, no, en Ourense, o Cine Club Padre Feijóo prudentemente, según eles, eu creo que, bueno, que se podían arriscar, pero decidiron de momento non proxectar, non? O sea, hai un pouco distintas opcións, pero tamén un pouco depende de, digamos, dos horarios que un teña e das posibilidades que un teña para manexarse, non? É dicir, nos neste caso, claro, si tuviéramos que someternos só a sesión do venres, a unha única sesión, pois o teríamos moi complicado. A ventaxa é que temos na colaboración co concello de poder utilizar tamén na fin de semana. Tamén é certo que se facilita, claro, porque hai pouca cousa programada, entón hai máis posibilidades de programarnos na fin de semana. E entón entre esa mezcla de venres e domingo, pois realmente ao final, de momento, os resultados, claro, foron bons, porque é certo que o domingo asiste máis xente
que na sesión da noite do venres, non? Entón pode que asiste un pouco menos xente na sesión da tarde, pero se compensa, non? Entón, ao final, máis ou menos, os números de momento van Van saindo, van salvando, ¿no? cadrando. Bueno, eu xa comentaba ao principio da entrevista, no mes de decembro facía 10 anos, ese 10º aniversario que comezaba a desfacer estes ciclos de proxección semanais. Imagino pois que quizáis non foron todos fáciles, pero que pois tamén proxectades que veñan outros 10 anos polo menos, non? Home, non sei, a mí me gustaría que viñeran moitos máis con nós de espectadores, non? Claro, a ver, a continuidade das cousas ten que ver con que, digamos, bueno, pois con intentar ter aí un traballo constante, por outro lado, de que se vai incorporando xente, non? É dicir, en todos estes 10 anos pasou moita xente, non? É dicir, probablemente, digamos, o público non sabe en xeral que hubo moitas persoas que estiveron na directiva, entre comillas, non? Porque hai como unha directiva oficial que ten que estar así por o tema dos estatutos e todo eso, pero ao final hai un grupo de persoas que están traballando xuntas, non? Entón hubo moita moita variación, non? Claro, despois a xente pois marcha, hai xente que volve, Sí. dicir, hubo moita, o sea, non somos o millor os cinco ou seis persoas visibles, sino que fomos ao longo deste ano, pois, desta década, pois o millor 25 ou máis persoas que directa ou indirectamente, pero moi directamente ás veces, colaboraron, non? Bueno, hubo momentos máis fáciles, momentos máis cómodos, non? É dicir, ora, pois claro, temos unha posición, digamos, cómoda, unha traxectoria, de ter aforros, non? Como vos galegos, que é importante ter aforros para non verse nunca aí agobiados economicamente. E claro, ao principio, pois inicialmente foi a cousa un pouco máis complicada, non? Pero creo que conseguimos atopar aí unha especie de equilibrio, non? Entre ingresos e gastos, con modificacións que fomos facendo, non? Agora o cine non é tan barato, claro, cando empezamos podías asistir a unha película por 1,25 €, non? Con aqueles famosos bonos, non? Sí. Que despois dixeron que non podíamos utilizar dentro do ministerio. Pero claro, tamén era moito, moito máis complicado, non? Porque claro, sobrevivir Sí. con esos ingresos era. E bueno, cos cambios que fomos facendo ahora, digamos, temos unha posición, digamos, que creemos que podemos mirar así con certo optimismo, non? E eso, que se vai incorporando xente nova nestes anos, xente ademais que ahora vive aquí, que está estable, e bueno, pois entre todos imos un pouco empuxando e a ver que vamos facendo, non? Non sei se pois agora quizá te pillo así un pouco desprevido para pois contarnos quizáis algunha anécdota ou algún momento pois máis destacado que che veña á memoria nestos 10 anos pois formando parte desta organización. Hai un que un recordo que recordo sempre que hai dous, non? Estábamos ao principio organizando empezamos en decembro, non? O sea, a finais de novembro, principios de decembro, e no Nadal xa fixemos un ciclo, non? Que me acordo colaborar propoñendo títulos, Miguel Anxo e tal, non? De cine galego, non? Que chamamos cine galego de estrea, non? Que a mí funcionou moi ben, non? De feito, unha das películas tivo moitísimo éxito, que era de Jorge Coira, das Oito Comidas, non? E estábamos un pouco como organizando ali, me acordo no despacho de Cultura, e estaba daquela Vanessa traballando, e estaba Asun de concelleira, non? Entón Asun se empeñaba en que hubera, decía, hai que poñer unha alfombra roxa, non, non, joder, por Dios. Sí, porque viña xente presentando as pelis e tal. Sí. Pois non, iso é que, joder, que un ciclo. E entón decía, era, bueno, estaba Vanessa apuntando que facía falta, non? Sí. E entón a película se chamaba Das Oito Comidas, non? E entón digo yo, bueno, nada, a ver, as pelis son Das Oito Comidas, non? E entón ela apunta Das Oito Comidas. E di, pero que menús escollo? E dice, pues, no, no, Das Oito Películas, Das Oito Comidas, é o nome da película. Ah, bueno. E despois outra que foi graciosa era, nada, Roberto, que era o que proxectaba en 35 milímetros, unha das veces, aparte unha película moi longa, cando faltaba un minuto para acabar, estábamos os dous sentados nas primeiras butacas dentro, el saliu á cabina, non? E era unha película en 35, e volve a entrar rapidamente na sala e me di, ven un minuto, non? E eu, que pasou? E dice, ven, ven. Entón, abrimos a porta da cabina e estaba toda a película que se tiña que ir enrollando noutra bobina, solta. É dicir, non funcionou, non arrancou a bobina e soltou 4 kilómetros de película. E di, que hacemos? Estaba histérico. Yo, tranqui, vamos ver o final, que quedan unos segundos. Joder, que xa o vi, pero ti non o viches. Bueno, nada,
collimos, acabou a película, non sei que, nos metimos dentro da cabina, es que pechada aí para que a xente non vexe isto. Estaba a cabina, que non é un espacio moi grande, pero un espacio grande, sí. Toda completamente chea de película. E eu dicindo, hostia. E se me fala, isto é cuestión de calma. E eu dicía, non, isto, isto non podemos hacerlo, isto, que é cuestión de calma. Entón, estaba unha compañera e dixe, vai por unhas cervezas, era xa casi verán, era a última película, vai por unhas cervezas aí, aí ao bar da estación, hostia, e traínos unhas cervezas porque as vamos necesitar, ali foi un calor, e nada, nos pusimos con calma, e el recollendo manualmente, dándolle poquinho a pouco, eu colocando a película para que non se liar, porque se se lia la jodimos, ¿no? O sea, pero aparte é un caos, decíamos, ostras, que costou unha película en 35 mm. Claro. Pois tiñamos entre sesión e sesión media hora escasa e ainda nos sobraron uns minutos para ir a fumar un cigarro. Conseguimos volver a... e nada, se pasou a seguinte sesión e disti, bueno, isto te vale che, claro, para aprender que, bueno, con calma, hasta cousas que disti, bueno, isto non o conseguimos facer na vida porque, vamos, é imposible. Pero, bueno, vamos a probar, que si non vamos recollendo. En teoría, por lógica, isto, si vamos despacio, debería funcionar, non? E iso, pois, a veces pasan cousas que... E iso sí, moi desagradable tomar a cerveza, porque decías, para un segundo, que vou tomar un trago. E claro, coas mans todas con electricidade, cada vez que tomabas a cerveza, buah, era un chispazo, pero que se veía a chispa, non? Acabo dándome os tragos de cerveza unha compañeira para que non tocara, pero, en fin, conseguimos salir do apuro e decimos, bueno, isto... Para recordar, simplemente, ¿no? Sí, o sea, diste, bueno, como conseguimos. O sea, al final, a veces se consiguen cosas con paciencia, ¿no? Sí, con moita paciencia e, pois, e tamén mañas. E con sorte, con sorte. Sí. Pois, precisamente, pois, desexamos tamén que teñades sorte para seguir facendo o traballo que facedes e, pois, para seguir traendo cultura a sitios como Carballiño, que, pois, por desgraza, por agora xa non temos cine, non? Que é un elemento importante cultural, digamos. Pois sí, a ver que sí que... Digamos que todo que se xa, eu creo que todo que se xa cultura fai mellor a vida dos povos, das sí. persoas, nos fai máis felices, ata diría que nos fai mellores persoas, non? Entón, eu creo que canta máis cultura poidamos ter, a pesar das circunstancias adversas, pois eu creo que sí é importante. E despois non olvidar que detrás disto hai tamén todo un proceso económico que lle dá traballo a moita xente, sí. non? E entón, que, bueno, pues, tamén se trata de contribuir na medida en que nos podemos a que eso siga en funcionamento, sempre que sexa algo seguro. Muy ben, pues, moitas grazas, Ricardo, por estar con nós. E, bueno, sorte para todas estas semanas. Desexamos que siga o Cineclub funcionando. Gracias a vos. E aos nosos espectadores, moitas grazas por estar con nós un día máis e vémonos mañá de novo en Acotío.